coa gaita grileira que na miña zona é aínda máis agudo do que se considera, non? Estamos falando sempre en torno ao re, non? E nós falamos en torno ao mi, que ni siquiera o coñecían antigamente, pero efectivamente temos mostras na miña zona, na zona do Morrazo, punteiros que coincidirían co mi obra, non? E, bueno, con esta gaita grileira se facían cousas moi interesantes. Vou a cantar unha peza que xa teño moi conocida, o boto moito porque é moi interesante e gusta moito a xente e describe moi ben a inocencia dos nenos, non? Os nenos descubren todo, hai que ter cuidado, se os conta incluso cando se dá un pico pola noite, cuidado, porque hasta escoitan dormindo e todo, non? Entonces, por eso o meu abuelo decía, me decía, cando eu iba a aprender a gaita con eles de pequeno, que me preguntaba moita xente, que ando quen eres? Decía meu abuelo, cando che pregunten algo, dices, boca cala, barriga non fala, os nenos pequenos non se lle preguntan nada. E esta peza un pouco descubre un suceso, por así chamalo, que sucedeu nunha casa en Veredes. Estaban uns rapaces no monte, gardando, dogando, e empezou a chover, abrigáronse en dúas covas, e, pois, un lle canto a outro descubrindo algo que pasaba na súa casa. Chámase Canto dos Pastores Abrigados. A proba do viño, o que hoxe se conoce como os furanchos e tal, ven un pouco da proba do viño, que lle chamaban enchente. É dicir, os bodegueiros apillaban o viño lá por o mes de Santos e logo os taberneiros, que eran os que iban a comprar o viño, iban a facer a proba. Collían os seus amigos e mellores clientes e os levaban e a encher. Comían e bebían, iban de bodega en bodega probando o viño. Había unha costumbre moi estendida que era bater as fincas cando quedaban baleiras, cando o viño era bo, cando se iba a comprar o viño. E se non, pois nada. Está logo e tal. E, bueno, dado que esa costumbre era moi estendida, imaginaros, calquer útil en mano dun galego, Rosalía, Consello, tan condenada.
la